sempre me sentín moi orgulloso de ser galego, de ser afiliado da CIGA, dos compañeros e compañeiras que teño na nosa central sindical. Pero en xornadas como as doxe, síntome especialmente orgulloso de pertenecer a este povo, pero sobre todo de pertenecer a esta clase con mayúsculas, que a clase traballadora galega que está a demostrarse aquí a súa dignidade, a súa combatividade e a súa disposición a non deixarse pisar polo capital e polos poderes políticos que defenden os intereses deste capital. Somos todos e moitos e moitas traballadores e traballadoras que estamos na rúa. Son as manifestacións que convocou a CIGA en toda Galiza, son máis de 80.000 persoas a que están a participar en estes momentos. Non lle serviu a dereita, non lle serviu aos grandes medios de comunicación, non lle serviu aos fundamentalistas do neoliberalismo toda a campaña que fixeron de manipulación, de desprestixio dos traballadores e traballadoras, de desprestixio dunha organización sindical como a CIGA, para enganar o noso povo, para enganar a nosa clase, e hoxe estamos a demostrar de aquí que non caemos e non creemos que as súas mentiras, que nós estamos dispostos a loitar por oito modelo económico e social máis xusto, máis solidario e que este realmente ao servicio dos intereses da clase que nós representamos. Esta folga xeral é unha folga totalmente necesaria para dar resposta a esta política que unha vez máis a socialdemocracia española, a dereita española, o capital intentan recortar dereitos, intentan precarizar as nosas condicións laborais. Con estas reformas non se persigue crear emprego. Eso é mentira e eles sábeno perfectamente. Con estas reformas o que se pretende é reducir salarios, dificultar o acceso ás pensións, empeorar as condicións dos traballadores e traballadoras, debilitar a clase traballadora frente ao capital, frente á patronal, para que podan impornos o seu modelo de capitalismo neoliberal. Ese é o que se persigue con esta reforma laboral. Nos levamos desde o principio da crise, e é importante decirlo ben alto. Dice que as centrales sindicales tardaron moito en dar resposta a esta crisis económica. Eso é mentira, que lle poñan siglas a esas centrales sindicales. Nos desde o principio dixemos que esta crisis económica a que iba a perjudicar era fundamentalmente a clase traballadora e, polo tanto, tiñamos que movilizarnos. E iso foi o que fixemos desde o principio que houve crisis económica. Foron outras centrales sindicales as que non quixeron sumarse a esta proposta. Decíanos que éramos un irresponsables chamando a folga xeral. Meteronse na negociación nunhas mesas que sabían que non conducían a ningún lado. Esas mesas non son neutrales. Esas mesas debátense políticas e propostas que ou favorecen a unha clase social ou favorecen a outra. E as propostas que aí se estaban a debater non favorecían a clase traballadora, favorecían o capital, favorecían os empresarios. Polo tanto, eles foron os que nos arrastraron a esta situación que temos que convocar a folga xeral despois de que se foi aprobada a reforma. Polo tanto, eles son os culpables de que non se vera unha resposta anterior. Por eso a CIGA, porque non queremos confundirnos con ese modelo de sindicalismo de guante blanco, con ese modelo de sindicalismo de colaboración co poder, por eso convocamos os nosos propios actos. Estamos hoxe aquí como CIGA e non mezclados con outros que non nos interesa que nos cruzan. Porque durante todo este tempo os medios de comunicación controlados polo poder, que son prácticamente todos,
non deron o debate que había que dar. A crisis económica non a provocamos os traballadores e as traballadoras, non a provocaron os pensionistas, non a provocou o gasto público. A crisis económica provocou na a banca, provocaron as grandes fortunas, provocaron os especuladores, eses que son os que hoxe siguen a sacar tallada desta crisis económica. Durante o ano 2009, os principales bancos europeos, en plena crisis económica, ganaron 50.000 millóns de euros, despois de ter recibido miles de millóns de euros de axuda dos fondos públicos, despois de ter levado a unha situación de déficit público a moitos estados, e non só non canalizaron esos recursos ante o tecido productivo, sino que o que fixeron foi especular con esa débeda pública e poñer en peligro de quebra a moitos desos estados. Ora, isto non se di a esos señores que nos levaron a esa situación, a ninguén lle exixe responsabilidades. A eses señores que nos levaron a esa situación, que está a ter un custo altísimo para todos os traballadores e traballadoras, a eses non se les mete na cadea. Eses son os que teñen que estar na cadea. Non son, pois, os salarios, as pensións, os culpables da crise. Aquí, se algo fracasou, se algo fracasou, foi este modelo de capitalismo neoliberal. Un modelo que se basa nunha economía profundamente especulativa, que non xenera riqueza, xenera moito lucro. Unha economía especulativa que o que persigue é sacar recursos dos fondos públicos, sacar recursos dos salarios dos traballadores e traballadoras e entregarlas nas mans do capital. Xenerar unha enorme desigualdade social, xenerar unha enorme concentración da riqueza cada vez en menos mans. E hai datos moi claros. Fai 30 anos, 1% da población do Estado controlaba o 9% da riqueza deste país. En estes momentos controla o 23% da riqueza do noso país. Ese é o modelo que fracasou. E ese é o modelo que non queremos a clase traballadora, e por esa razón está o Xaciga convocando folga xeral e manifestándose na rúa. Como demócratas, como progresistas, non podemos aceptar que o que se impoña na sociedade sexa este modelo tan injusto e tan antidemocrático. Un modelo no que quen dirixe as políticas económicas, sociais, laborais, son institucións internacionais como o Fondo Monetario Internacional, o Banco Mundial, o Banco Central Europeo, sobre o que non hai control democrático de ningún tipo. Ese é un modelo claramente antidemocrático, é un modelo injusto desde o punto de vista social. Nós non estamos dispostos a aceptar ese modelo. Nós queremos construir, loitar e conquistar un modelo social e económico que favorezca a maioría social, que somos a clase traballadora. Un modelo onde se garanta o reparto da riqueza, un modelo onde se garantan dereitos básicos para a poboación, como é o ensino, como é a sanidade, como é a vivenda, como é a enerxía, como é o posto de traballo. Ese é o modelo polo que vamos a loitar e polo que vamos a seguir loitando. Nós non estamos dispostos a aceptar este modelo, por moito que se dependa dos grandes medios de comunicación e de poder. Non creemos nesa propaganda. Por tanto, vamos a demostrarlle ao PSOE, ao Partido Popular, ao Capital, que nós non se nos engana. Sabemos que este é unha loita moi dura. É unha loita que trascende esta propia folga xeral. Esta non é a definitiva, desgraciadamente. Porque aquí o que está en cuestión non é só esta reforma que hoxe está aprobada no Congreso dos Diputados.
está en xogo moitas máis cousas. Este é unha loita cun claro contido de clase. Este é unha loita de poder entre a clase traballadora e o capital. Aquí é unha loita por ver que tipo de modelo económico e social se impón agora e de cara ao futuro. Se o capital consigue afondar neste modelo injusto de capitalismo neoliberal, ou pola contra clase traballadora, conseguimos, a través da concienciación, a través da movilización, conquistar outro modelo económico e social máis xusto. Ese é o que está en xogo. Por tanto, é unha loita que non se gana nun día. É unha loita que require, vai requerir moito esforzo, como sempre requeriu a loita dos traballadores e das traballadoras. Oxe, se existen os dereitos que existen, se existe a calidade de vida que existe, se existen os niveles de democracia que existen, é porque os conquistou o movimento obreiro co seu traballo, co seu esforzo e co seu sacrificio. Nunca veu dado desde o poder nin desde o capital. Por tanto, compañeros e compañeras, remato, temos que decirle ao goberno de Xoe, temos que decirle a Xunta de Galicia, ao señor Feijóo, que está en paladino botando as culpas aos demais. Ele é presidente dun goberno que é unha Xunta de Galicia e ten que responder aos intereses dos traballadores e traballadoras de Galicia. Nós non queremos que vai a partir. Non queremos que vai a partir. Galicia, desgraciadamente, non é soberana. Non ten plenas competencias para facer políticas que serían fundamentais nunha situación de crisis económica como a que estamos, en materia fiscal, en materia financiera, en materia enerxética, en materia laboral. É certo, non temos plenas competencias nesas materias, pero si hai outras competencias, si hai outras cousas que se podían estar facendo. Pero non as vai facer un partido que se ten manifestado claramente polas súas condutas antidemocráticas, polas súas condutas antigalegas, polas súas condutas antiobreiras, polo seu firme convencimento de que este modelo neoliberal que está a fracasar é o mellor modelo do mundo. Polo tanto, dese Partido Popular e desta Xunta de Galicia é evidente que non podemos esperar nada a clase traballadora. Compañeros e compañeras, non sabemos cal vai ser a postura do goberno español ante esta resposta masiva. Eu podemos asegurar que a folga e as manifestacións que se están a celebrar en Galicia son das máis importantes do Estado, igual que ocurriu na folga xeral do 2002. Iso é para que despois nos sigan mirando os galegos de lado como se fóramos uns sumisos. Estamos a demostrar aquí que este povo, cando está convencido dos seus dereitos, cando se ataca, ten dignidade e capacidade de responder como corresponde a un povo traballador como nós. Pois ben, decimos unha cousa moi clara. Non estamos dispostos a renunciar aos nosos dereitos como clase. Non estamos dispostos. Convocamos esta folga xeral. Se esta folga xeral non chega para mudar as súas políticas de recorte laborais, a clase traballadora galega vai ir á folga xeral as veces que sexa necesaria para defender os seus dereitos e para conquistar un modelo máis xusto e solidario para a nosa clase. O teña moi presente as outras organizacións sindicais, por tanto, a ver que asignan a partir de agora. A ver que asignan a partir de agora. Que o teña moi presente a Xunta de Galicia, que o teña moi presente o Partido Popular e o PSOE, que o teña moi presente o capital. Nos estamos organizativamente e mentalmente preparados para esta batalla e vamos ir hasta o final con ela. Moitas gracias. ¡Viva la clase trabajadora galega! ¡Viva la vida! ¡Adiante! ¡A loita continua!